El alcalde de Ribadeo señala que fue un éxito la décima edición de la Feira da Horta, celebrada el domingo en las inmediaciones de la Plaza de Abastos. Además, con el afán de aprovechar y explotar los recursos naturales, el Ayuntamiento ha solicitado a la Xunta un taller de empleo que constaría de tres módulos: agricultura ecológica, elaboración de conservas vegetales y dinamización y promoción de un turismo sostenible. Participarían 45 alumnos mayores de 25 años durante 6 meses. Con mucho éxito de participación, pusimos o broche final a esta Feira de Productos de Horta, que leva xa a súa décima edición e que ven pechar o que o mercado dos domingos, este mercado de produtos tradicionais, de produtos de horta e tamén de artesanía alimentaria que durante a primavera e o brau temos aquí en Ribadeo. Agora vai a decaer hasta que se inicia a nova fase na primavera que ven, pero o que intentamos facer este ano tamén foi poñer pois a cociñeiros locais, facendo un pouco de fusión, ¿no? Cociñeiros locais transformando o produto local, que son estas iniciativas que desde o Concello, co apoio da Asociación Azucadoira de Productores de Horta, estamos facendo, e tamén desde o Concello queremos aplicar esta política a outros eidos da nosa xestión, con honestidade, con modestia, pero intentando aportar o noso grau de area. De aí que vimos de solicitar un taller de emprego á Xunta de Galicia desde o punto de vista do que é a agricultura ecolóxica, do que son as conservas de produtos vegetais e do que é o turismo sostible. Si ven noutros anos, o Concello ten pedido talleres de emprego pues, para rehabilitar inmobles municipais, escolas rurais. Vemos que eso, digamos, está moi ben, pero que logo a xente, cando acaban eses cursos, pues, tampouco non se especializa en ese tipo de cousas, ¿no? E nos, utilizando unha cita bíblica, sin que sirva de precedente, queremos enseñar a pescar máis que dar os peixes, ¿no? Por lo tanto, creemos que este proxecto que lle plantexamos a Xunta de Galicia para que a xente, sobre todo esta xente que está no paro, que quere cambiar a súa profesión, pois que vemos que hai nichos de emprego que poden ser susceptibles de aproveitamento, porque o produto de horta, moitas veces témolo en cantidade, en calidade, pero de temporada, e o que queríamos era formar a profesionais para que lle puderan dar un valor engadido a través das conservas e a través de poñer en valor un produto que temos aquí a granel, pero que non está, quizás non ten ese valor engadido que precisa, ¿no? Desde o Concello, neste programa que lle plantexamos a Xunta, dispoñemos tanto de instalacións, de infraestructuras, como de terra, de terreo para poder facer estes cultivos, de invernadeiros e, en todo caso, tamén de aportar ou axuntar un poquinho de diñeiro desde o punto de vista de fondos propios municipais, aínda que a competencia en este tipo de cuestións depende exclusivamente da Xunta de Galicia. E desde o punto de vista do Concello de Ribadeo estamos intentando dar unha reflexión tamén sobre a terra, non? Que moitas veces estuvemos pasando dela en términos vulgares nos últimos anos desde o punto de vista de consumo voraz de territorio, especulativo moitas veces, e agora pois temos que volver a ela, non? E tamén desde o Concello queremos aportar con